Increíble. Rematada a música, toca a derradeira valoración de Boris. A ver que nos conta Pablo. Bueno, vino bastante integrado e como estuvo atento ao que lle estuvemos explicando. Bueno, co bombo xa non tan ben, porque o ritmo parece fácil de tocar, o bombo, porque é solo dar golpes, pero rítmicamente non iba moi ben canda nós pero bueno, marcándolle un pouco o que tiña que facer, sacouno adiante. Do 0 ao 5, que nota lle poñemos a Boris? Do 0 ao 5 darémoslle un 4. Anotado, un 4. Agora sí, Boris, derradeiro exame. Primeira pregunta. Que banda de música popular está considerada como a máis antiga de Galicia? A de Merza ou a de Lalín? La de Merza. Correcto. Seguinte. En que ano se fundou a banda artística de Merza? 1828 ou 1928? 1828. É correcto. Vexamos esa memoria. Cal é o nome da canción popular galega que tocaches? Xirarei ou virarei? Xirarei. Correcto. Vaia cuarta. Nunha banda de música hai instrumentos de vento, pero non de percusión. Verdadeiro ou falso? Es que creo que hay de ambos, ¿no? Entonces, falso. Moi ben. E a ultimísima pregunta. Que instrumento tocaches? Bombo ou trombón? Toqué el bombo. Pero pensé que era el trombón. O sea que lo toqué como trombón. Por ejemplo. No muy bien. Correctísimo. 5 de 5. Último repaso de notas. O 4 de Pablo e o 5 do exame fan 9, que grazas aos 44 acumulados fan que Boris remate o itinerario de Corazón Galego con 53 puntazos de 60. Notable altísimo. Ademais, na última experiencia galeguizadora, Boris asimilou conceptos do país como peza, bombo, música popular ou banda de música. Acabou o itinerario de Boris Izaguirre polo Deza e achégase o momento que todos agardamos. Vanessa Bouza debe decidir se lle dá ou non ao seu convidado o carné de Corazón Galego. Pero tras dúas xornadas frenéticas, o cansazo comeza a pasar factura. Así que a nosa parella vai descansar e a Ferrolá adía a resolución pra a mañá seguinte. Que nervios! Estamos nun sitio magnífico como é o Pazo de Liñares e hoxe chegou o día, xa que estamos máis fresquiños, estamos descansados, de tomar a decisión de se mereces o carné de Corazón Galego. O no, claro. Pero antes de tomar a decisión de se mereces o carné de Corazón Galego, vamos a ver o que opinan a xente que compartiron con nós esta experiencia. Se se comporta con todos como fixo con nós, eu creo que merece o carné. Queda aí un pequeno escollo de falar un pouquiño máis de galego, pero eu creo que o corazón ten o galego. Entender xa entende bastante. Falar aínda ten os seus fallos. E despois, ao ter interés, as cousas apréndense solas. Eu creo que o corazón galego xa o ten, porque xa leva moitos anos convivindo connosco. Todos os que queiran vir a Galicia nós dámoslle os carnés de corazón. Dalle de corazón e dos fígados e de todo, e de cabeza e de cerebro, do que faga falta. Que leve tres, por favor. Pois chegou o esperado momento, Boris. Chegou o momento de desvelar se ese carné de corazón galego vai marchar contigo ou non. Eu, a ver, a ver, a ver. Tú estás indecisa. Estou un pouco impaciente por decirte o que eu penso. Ahí Ti que crees? Ahí está la decisión. Que haberá neste sobre? Hombre, yo la verdad que soy una persona positiva. Lo he pasado muy bien, me ha encantado mucho que me enseñaras tu tierra y hemos vivido momentos muy bonitos realmente durante estos días. Eso non o poño en ningún momento en dúbida, pero esto pode conter o carné de corazón galego ou as notas para que mellores. Y lo abro yo entonces, es que me parece increíble. A ver, ¿cómo va? A ver, no lo voy a ver porque prefiero sacarlo. A ver, ponte cerca mío, por favor, porque puede... Qué emoción, qué Pero emoción, qué cuidado, emoción. Cuidado que del susto no nos vayamos a caer hacia atrás. Bueno, pues mira, lo voy sacando, lo voy sacando. Y... ¡Bravo! ¡Ay, entonces soy gallego! Maravilloso. Ay, mira, Rubén va a ser muy feliz y su familia también. Mua, gracias. Gracias a ti por compartir todo este tempo con nós, Boris. Ay, no, y gracias a vosotros porque es que ha sido una maravilla. Eu xa non sei se levarme o autógrafo teu, xa non sei que me firmes a mí tamén para levar o autógrafo. Oye, además, algo monísimo, ¿Ah? ¿A que sí? En este look galego, pero muy mono, ¿ah? Mira, y así con todo Galicia atrás, mira qué ideal, ¿no? Fantástico. A ver. Ahora solo te falta comprar unha casiña e virte para aquí, ¿eh? Ah, pues mira, o sea que en el fondo una inversión inmobiliaria también. Bueno, ya durante muchos años decían que Rubén y yo teníamos una casa aquí, que no era verdad, pero bueno, ahora se va a hacer verdad. Mira, ya está, con mi firma. Gracias, graciñas, graciñas, ha sido todo muy riquiño.